Os afeccionados ao mundo do motor están de noraboa, xa que este ano recupérase o Rally de Noia. Faino despois de 2 anos sen poder celebrarse a consecuencia da pandemia. A cita será os próximos días 1 e 2 de abril. É unha ledicia poder volver a disfrutar deste evento, disfrutar da actividade que xenera nas distintas localidades polas que transita e o que supón para todos os aficionados ao mundo do deporte e ao mundo do motor. O formato este ano será semellante ao da última edición disputada, a de 2019, repetindo case na súa maioría as ubicacións dos diferentes tramos a competición. Este ano repetimos o formato das últimas veces, e as ubicacións e todo tamén. As verificacións serán en San Lázaro, e despois os tramos empezaremos o viernes na zona de Labarta co tramo de Transportes El Jaime, e o sábado o grosso da competición. Empezará ás 8 da mañán con Brumacallas, que é íntegro no concello de Outes, e despois pasaremos ao de Mazaricos co tramo de Senraspor, que colle tamén un cacho de Carnota, e en Mazaricos farase un reagrupamento media mañán. Despois repítense os mesmos treitos, e a tarde, despois do facer o reagrupamento da Labarta, tocan os que son máis cercanos á zona de Noia. Na proba inscritos uns 115 corredores, sumando todas as categorías, unha cifra lixeiramente inferior á da última edición, coa participación de destacadas figuras como é o caso de Víctor Senra, Alberto Meira ou Manuel Senra, que se xogarán a vitoria final na xeral. En canto aos inscritos, este ano baixou un pouco debido ao que todos sabemos, ao final é 115, destacando os primeiros das copas de promoción e os coches vehículos R5 como principales favoritos para a vitoria, como poden ser Víctor Senra, Alberto Meira, Alberto Nimo ou Manuel Senra. Dende a organización agradecen a colaboración das distintas empresas e casas comerciais, así como tamén a Protección Civil, Cruz Vermella, Garda Civil e voluntarios, que fan posible que o rally poida disputarse coas mellores garantías en canto á súa seguridade. Tanto os participantes como as persoas que veñen a disfrutar da proba, que por favor cumplan con todas as normas previstas para que o protocolo de seguridade sala o mellor posible, que non haxa ningunha incidencia e que a proba sexa un éxito un ano máis.